A Deputación de Lugo adiantará os pagos mensuais previstos ata o mes de xuño aos 63 concellos que teñen delegado no Goberno provincial a xestión e o cobro de impostos. Unha nova medida adoptada polo presidente da Deputación, José Tomé, co obxectivo de dotar de liquidez aos concellos da provincia, de inyectarlles diñeiro nas súas contas, adiantando as contías que reciben cada mes. Neste caso, imosles ingresar as mensualidades de abril, de maio e de xuño para que poidan facer fronte aos pagos que necesiten. Ante a emerxencia sanitaria que estamos a vivir, o Goberno provincial poñerá preto de 11 millóns de euros a disposición dos concellos para que poidan facer fronte tanto os pagos a provedores como os pagos derivados desta pandemia. Esta é unha decisión que supón un gran esforzo de tesorería por parte da Deputación Provincial, un esforzo moi importante, xa que inyectamos nas súas contas, nas contas dos concellos, prácticamente 11 millóns de euros. A Deputación segue, por tanto, a súa liña de traballo e colaboración desta volta cos 63 municipios adheridos ao Servizo Provincial de Xestión de Impostos, que representan o 94% do total da nosa provincia. Desta medida beneficianse 63 dos 67 concellos da provincia, o que, en definitiva, con esta decisión da Diputación de Lugo, beneficiamos prácticamente o conxunto da provincia de Lugo. Unha nova mostra do compromiso de cooperación do Goberno provincial cos concellos ante este novo escenario de prioridades e necesidades provocado pola actual crise sanitaria.